elefante enfermo. ¡Buah! ¡Buah! Voy a darle o escupitaco. Ven comida. Pois sí. Botarei unha pouca máis. Xa non me lembro moi ben de contar. Mándame 3 clavos de ferradura de unicornio. A ver. Axudademe a contar. 2. Cantos me quedan? E 1. 3. Outra moi importante. Que ven aquí neste saquinho. Sabedes o que é? Que esta pócema de maxia branca destruya neste caldeiro os medos do mundo inteiro. Vamos a repetilo. Chichiris, cachiris, mochiris. Maxia branca. Destruya neste caldeiro os medos do mundo inteiro. Mañá pola mañá, cando veñades ao cole, xa non ides ter máis medo. Con este conxuro, olvidades vos dos medos.